Galegos no Mundo chega hoxe á segunda cidade de Australia, Melbourne, un centro mundial de deporte e de cultura que é calificado ano tras ano como un dos mellores lugares do mundo para vivir. Os galegos que aquí residen están moi habituados ao seu clima, moi cambiante, como o de Galicia. Hoxe, en Galegos no Mundo, benvidos a Melbourne. Sí, a primeira vez que viñamos á playa en Australia foi aquí. Sí. Pillamos unha queimadura por dous. Mira que pose teño. Sí, no, son bastante animales, bastante curiosos. Gustan bastante da xente estes, están tranquilos, como se foran vacas no noso país. Este tractor que vedes aquí é un dos seus favoritos porque reconstruíno el. É o primeiro tractor que fíxose íntegramente aquí en Australia da marca Chamberlain. É do ano 1948. Nada máis que cheguei a Australia, perdín todo. Perdín os meus cartos, perdín o meu portátil, o meu teléfono móvil. Nese momento dime conta que vivir en Australia iba a ser bastante complicado. Como vedes, un xardín botánico, unha das cousas especiais que me gusta del é que está aberto ao público e se pode utilizar como parque para correr, facer picnics. Juan Pablo non entrou con bo pé en Australia, pero pouco tardou en atopar xente que o axudase a empezar unha vida nova a 16.000 km de distancia do Porriño, a súa vila natal. Que tal, Juan Pablo? Hola, galeguiños, benvidos a Melbourne. Chámome Juan Pablo, son do Porriño, levo un ano en Australia e estudiei Enxeñería Industrial. Estamos en frente do río Yarra. Este Federation Square e a Flinders Street Station. Digamos que este é o centro neurálxico da cidade. Aquí podemos atopar todos os días a milleiros de persoas que veñen a traballar ou que veñen en turismo. E ti por que viñeches a Melbourne? Vim a Melbourne porque quería estudar inglés, porque quería estar nun ambiente internacional e porque esta cidade coñecía dende fai moito tempo e quería coñecela porque é a cidade máis interesante para mí de Australia, na cal podes atopar cultura, arte e esos temas é algo que gustame moito. Mira, sabes que tamén se pode estudiar inglés, que se lleva en Inglaterra. Sí, pódese, pero ao mesmo tempo decliné esa opción porque sei que ali hai moitos españois e non quería falar español, eu quería falar realmente inglés. E aquí en Australia é un dos puntos máis lonxanos a Galicia, entón por iso decidín neste sitio. Nada máis que cheguei a Australia, perdín todo. Perdín os meus cartos, perdín o meu portátil, perdí o meu teléfono móvil e quedei sen nada. Ao final pude arranxalo, pero foi un momento de tensión. Nese momento dime conta que vivir en Australia iba a ser bastante complicado, pero que iba a ser satisfactorio ao mesmo tempo. E ti onde vives? Pois eu actualmente vivo en Melton. É unha pequena cidade que está a 40 km de Melbourne e teño que usar a diario esta estación na que nos situamos. Chámase Flinders Street Station. É a estación máis importante e a máis antiga de Melbourne. Estamos xusto enfrente do centro de encontro que ten esta cidade, que chámase Federation Square, para ver, por exemplo, eventos deportivos, musicais, concertos e outro tipo de actividades. E incluso, por exemplo, podese facer busking. Que é busking? Busking realmente é tocar na rúa con un instrumento ou facer calquer tipo de expresión, como pode ser pintura ou outro tipo, ou fotografía, ou o que queras. E eu tamén fago busking cando teño oportunidade. Sí. E xusto agora temos aquí un dos meus amigos, que se chama Kevin, e ele é un músico profesional. Que pasa, fenómeno? Como estamos? Que tal? Pois tocádenos algo, que? Por suposto, imos aló. Miña terra galega, donde el cielo siempre es gris. Miña terra galega, duro estar lejos de ti. Galegas no Mundo. Welcome to Federation Square, Melbourne, Australia. Cuídate. Nos vemos, tío. Suerte, Kevin. Chao.
A forma máis común de moverse nesta cidade é o servicio de transporte público, son os trams. Hoxe imos a coller o tram máis antigo, que consta dos anos 30 e, ademais, un servicio gratuito para toda a xente desta cidade. Juan Pablo, ti como gaña a vida aquí? Pois aquí prácticamente fago un poquinho de todo. Traballei de camareiro, de cociñeiro, de axudante de cociña, de kitchen hand. Traballei como pintor, electricista, albañil, tamén fixen voluntariado, sí. En un ano fixen de todo. E ao mesmo tempo agora vou comezar o meu proxecto dunha empresa, en colaboración con outro mozo galego que está facendo a página web. Estamos facendo agora pois, un servizo de catering e de comidas nas feiras de comida galega. E queremos facer aquí en Australia pois, como un nexo de unión entre Galicia e Australia. Agora imos a dar unha volta nun barco no río Yarra, no cal nos situamos e que cruza toda a cidade. Pois precisamente nesta zona o río ten un calado de só 3 metros e o máximo calado que ten é de 16 metros. Acabamos de pasar a Flinders Street Station e agora imos pasar polo Royal Crown Casino. É o casino máis importante de toda Australia e o presuposto foi d'1 billón de dólares australianos. E hai que baixarse que veñen as pontes baixas. Sí, como podedes ver, é moi baixa. Prácticamente ten como 2 ou 3 metros nada máis de altura. Que impresión. Sí. As casas que acabamos de pasar teñen un prezo entre 4 e 6 millón de dólares que non están á altura de calquer bolsillo. A partir de aquí comeza a zona industrial de Melbourne. Este é o principal porto de Melbourne e, ademais, é o principal porto de toda Australia. Ademais, foi a vía de entrada dos primeiros colonos da cidade de Melbourne. Policia, adiós. Estamos justo no piso número 88 da Eureka Tower. E como podedes observar, aquí está o centro da cidade. Esta bahía chamase Port Phillip e ten unha longitude total de uns 90 kilómetros. Carai. E o carón, ao outro lado do río, podemos atopar a zona onde se celebraron os Xogos Olímpicos de Australia. E ademais podemos observar o estadio onde se xoga o Aberto de Australia. Moitas veces veu Rafael Nadal a xogar aquí. Carai, Juan Pablo, que impresión. Pois sí, sí que é bastante impresionante. Pois nada, agora estamos situados sobre o vacío, estamos como sobre 300 metros de altura. Como estás, Mónica? Me sente moi agarrada. É moi impactante, realmente. É a primeira vez que faz? Sí, sí, é a primeira vez que fago. Pénsome bastante cómodo, se te digo a verdade. Mira que ben. Sí, e ti, Mónica? Eu ben, se me miro para baixo, ben. Sí, non tes problema, non? Bueno, acabo de mirar, ben, ben. Poderíamos saltarle todo aquí, incluso. Estate quieto. Ok. Galegos no mundo, bem-vindo a Melbourne. It's in your eyes. I can tell what you're thinking. My heart is sinking too. It's no surprise. I've been watching you lately. I want to make it with you. It's in your eyes. Pablo, agora andimos. Pois agora imos ao mellor restaurante de comida española en todo Melbourne. E ademais temos unha sorpresa agardando por nós. Pois nada, galiños, esta é a sorpresa que timos preparadas para vos. Estamos facendo unha queimada nun restaurante español aquí en Melbourne. E con que faz? Pois estou facendo con vodka, porque aquí conseguir aguardente é bastante complicado. Quen é esta xente? Que hai unha chea de xente aquí? Pois mira, aquí temos xente do País Vasco, xente de Valencia, xente de todos os lugares de España. Hola! Hola! E hai galegos por aquí? Pois sí, xunto a miña beira temos esta rapariga tan moza que chamase Lucita. Lucita, Que? que tal? Ben, De onde és? Dorense, Pero canto tempo levas aquí en Melbourne? 51 anos. 51? Pero cantos anos tens? Tenemos 62, E cantos anos tiñas? 22. E a que te dedicaches? No, cuando viñemos fun a traballar a unha casa e despois cuando os fillos empezaron a escuela fun a traballar a un hospital. Estuve 27 anos. Estas persoas que están aquí, pois podo consideralos como a miña familia australiana. Ele David, ele Anne Florence,
ela é Clara. Estas persoas acolleronme cando cheguei aquí. Hola. E logo como foi iso? A ver. Pois eu vinen a vivir a Australia e escollín esta casa para vivir con eles. E o pouco tempo que estiven vivindo con eles, pois establecemos unha boa relación xuntos. E logo, despois disto, despois de un tempo, pois David e eu decidimos que vamos montar a nosa propia empresa e vai ser un negocio de hostelería de comida galega e vamos a facer tanto venda ambulante como tamén o noso propio restaurante. E quero aproveitar a ocasión para darlle un forte abrazo e un bico moi grande ao meu pai, a miña nai, Santiago Anastasia, quero vos moito. E ti, Santi, non me olvido de ti. Vémonos moi pronto, ok? Un forte bico. Un bico, saúde! Chao! O coruñés Pablo Vieites é tradutor de linguas eslavas e está en Australia por amor. Imos coñecelo en torno onde se criou a súa parella, o rural australiano, aínda que eles viven nun xeitoso apartamento en pleno centro de Melbourne. Bos días, Pablo. Bos días, benvidos. Chámome Pablo, teño 29 anos, son da Coruña, vivo en Melbourne, fai xa 2 anos traballando como traductor. Vives aquí? Pois si, vivo aquí no mesmo centro de Melbourne. Subide que enseño vos o piso. Aquí. Pois esta é a razón pola que mudei para Australia. Aquí está Jamie. Hola, que tal? Que é o meu mozo, que xa estamos casados desde maio deste ano, casamos en España, aínda que aquí en Australia non está recoñecido. E tedes unha casa fermosísima. Sí, a verdade é que non nos podemos queixar, está moi ben, a casa ten mobles australianos, a maioría deles dos anos 50, porque algo gostelle moito a colección de mobles. E que ibades a almorzar? Pois íamos a almorzar, tomar un café para empezar ben o día, o zumo, que é algo que el non tomaba, pero agora obligo llego a tomar todos os días para as vitaminas, porque hai que tomar as vitaminas para empezar a comenzar ben o día. Isto é un doce típico australiano que chamase Lamington, é un moi larpeiro e doulle ben o Lamington. E mira, vivides aquí no centro, é moi caro vivir aquí? Por semanas, se calculalle no centro en xeral pois uns 400, 500 dólares, pois que serían uns 400 euros a semana, por un piso así para 2 personas. Pois agora imos ver Chinatown, aquí pode ver a porta. O coche témolo sempre aparcado aquí en Chinatown, preto de casa. Tamén en Melbourne tes o barrio italiano, barrio grego, barrios de xente de todo o mundo, porque Melbourne en xeral é unha cidade moi cosmopolita, con xente de todo o mundo, hai galegos tamén, como eu. E como acabaches aquí? Pois eu vin cunha beca para estudiar inglés un par de semanas, tiña eu pensado, e ao final pois coñecín a James e xa vou para 2 anos, o que me queda. Tamén o podiches coñecer máis cerca. Podería, sí. Porque el foite ver alá, por exemplo? Foi o pasados 2 meses, foime a visitar e mantuvimos o contacto durante 8 meses hasta que decidín vir por aquí. Pois imos coñecer o teu sogro, non? Imos. Onde estamos, entón? Estamos xa no interior australiano e aquí temos a casa do meu cuñado, que hoxe non está porque teñemos cosas que facer, vive ali coa súa muller e as súas 5 fillas. E esta súa granxa, que como poderás ver non é unha granxa como as que temos en Galicia, que son pequeniñas, son as 360 hectáreas, que a verdade é que non sei canto en kilómetros, pero unha barbaridade. Podedes ver ali ao final unha morea de árbores, que é pasado eses árbores, aínda sigue sendo a súa granxa. Aquí temos un alpendre, onde ten varios, pero este é o máis grande que ten, onde ten guardados a maioría dos seus tractores e as súas colleitadoras. Aquí temos o meu sogro, que el ama os tractores, ten unha colección de tractores antigos. Como se chama? Chámase Rob, preséntocho. Hi, Rob. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you too. You understand me? Yeah, you want to look at some old tractors, some of our collection? Este é un John Deere, este sai no alá tamén. Entón, pois, funciona perfectamente, sí. Dámoslle. Este é un John Deere, pero este ten unha historia curiosa porque cando comprou este estaba en Perth, que está a 4.000 km de aquí, e Fogo conduciu no coche 4.000 km para collelo de volta, e 4.000 km outra vez de volta, porque non había avións, había avións, pero non se facía. Funciona? Funciona perfectamente, sí. E ten máis, entón? Ten un montón máis.
Este tractor que vedes aquí é un dos seus favoritos porque reconstruíno el, armañouno el. É o primeiro tractor que fíxose íntegramente aquí en Australia da marca Chamberlain. Canto tempo leva coleccionando? Pois Rob leva xa... How long you been collecting tractors for? Oh, about 45, 50 years. Pois uns 45 ou 50 anos, di que xa leva, xa é un bo tempo. Dille que vou facer unha pregunta peculiar e peliaguda que é a quen quere máis, o tractor ou a muller? This is a very difficult question, Rob. Who would you say that you love the most? Your tractors or your wife? I'm a wife. Of course. Perfect A muller, a answer. súa muller, por suposto. Boa resposta, good answer. Good answer. Oh, yeah. Yes. O tractor máis antigo que ten este de aquí, que é de 1926, ben antigo, sí. Ten unha morea máis, podes ver aquí, ten tractores dos anos 40, dos anos 50, el ten en total uns 25 tractores. Carai, este é enorme. Este é ben grande, sí, de feito este é o modelo máis grande que teño en dir neste momento. Quero recordar que díxome que custara 350.000 euros, que xa son uns cartos. Mira, Rob non se pensa retirar nunca ou está retirado. Are you retired? Yeah, semi-retired. Di que máis ou menos, a verdade é que é desta xente que costalle moito retirarse de todo. Alá tamén pasa, Alá pasa tamén, sí. Dille aí, A xente que da alá- granxa, in Spain, it's the same, yeah. Farmers don't really retire, yeah. É difícil pro granxeiro retirarse, sí. Pablo, isto que é? Pois isto que vedes aquí é un camión de bombeiros que teñen 4, a verdade é que fanlles falla porque fan moitas queimas controladas, a miúdo, como hai moitos eucaliptos, un desas queimas pode ser que se propague porque o eucalipto arde moi ben, a verdade, incluso a veces combustiona, entón necesitan destes camións para poder mitigalos. Pablo, xa sei que és de Coruña, pero sabes para que vale esta máquina? Pois esta máquina que temos aquí é para semente, para sementar, unha sementadora. É unha máquina que ten 22 metros de ancho, a que utilizan para sementar o trigo, a cebada, un montón de cereais que teñen aquí. E para traballar todo isto, cantos traballadores precisan? Pois eles teñen uns 30 traballadores, que é unha xente coa que traballa normalmente, e despois tamén teñen a moitos traballadores que hai unha visa aquí que se chama Working Holiday Visa, unha visa de traballo para a xente que ven un pouco de vacacións e quere traballar, e ten unha parte que se queres prolongar a outro ano, tens que traballar 3 meses nunha granxa facendo traballos, pois cos animais ou co que sexa, durante 3 meses e dache a comida e aloxamento. E James non se quiso dedicar a isto, non quiso seguir co negocio James, do a pai. primeira que pudo sair correndo, escapou. El é un pouco urbanita tamén, viviu aquí, creceu aquí, pero cando xa empezou a universidade xa marchou de aquí. A verdade é que non ten moitas ganas de voltar. Este coche sen conductor? É un coche máxico australiano, non, é broma, é que está o capataz por outro lado, deixa así como automático, non sei como fai, para levar as ovellas que vedes por detrás, que están todas a papar, non sei se vedes aí, está o millo por embaixo, está máis atrás os pequeniños, os años. Viven das ovellas tamén? Pois si, viven das ovellas, é moi importante, o gando xunto coa agricultura é un dos pilares, dos motores da economía australiana. Aquí podedes ver tamén, agora que estamos aquí, estas árbores que están postas todas xuntas, é un cortaventos que o que fai é evitar que o vento, que é bastante forte, que ven aquí para as ovellas para que non se movan moito, para que non estén nerviosas, corta, no? Que árbores son? Pois son eucaliptos. É a árbore máis típica de aquí, e sabedes que o eucalipto que está en Galicia originalmente veu de aquí de Australia. Pablo, que son aqueles animais que se ven ali? Pois aquilo que ves alá son o que está carando as ovellas, son unhas alpacas, son uns animais andinos, teñen 5, son para cada unha das fillas do meu cuñado, comprousellas como unha mascota para que aprendan a manexar os animais. Bye! Long between mirages, I knew you'd find me drinking. Tell those men with horses for hearts. E agora, imos rematar o día, vamos mostrar este pub típico da zona rural australiana. Pero aquí en Australia, moi a miúdo, os pubs, cando son un pouco antigos, chamamos hoteles. Vamos. Por qué?
É porque ao principio, cando Australia convertese nun país, digamos, a maioría dos lugares que tiñan que servían alcohol eran hoteles. Entón, hoxe en día é moi común que un hotel e un pub sean a mesma cousa. Sí, Que botas de menos dala? A ver. Bueno, a cerveza non porque teño aquí. No, pero a comida, aí pois que a maioría da xente que emigrou por aquí bota moito de menos a comida. Tamén bota un poquinho de menos a vidilla que temos alá. Entón, de momento, quedas aquí? Sí, por agora vou quedar aquí porque son montar unha empresa de importación e traendo produtos de lá para cá. Así que se queredes contactarme, pois xa sabedes. Sí, vou estar aquí un par de aniños, sí. Pois que se sades moi felices. Nice Moitas to meet you, gracias. James. Encantada de coñecerte. E ata sempre. Ata sempre, gracias. Ata logo. Luísa e o seu home levaban 8 meses en Londres cando viron un anuncio nun xornal que pedía xente para traballar en Australia. Contestaron o chamamento e ao pouco xa lle mandaron de balde os billetes e o sitio onde poder empezar a súa nova vida. Imos ver que tal lles foi. Hola, Luísa! Hola, Mónica, benvida a Melbourne. Son Luísa de Carrajoso Lalín, levo aquí 42 anos e son costureira. Onde estamos entón, Luísa? Na Victoria Market é o mercado de Vitoria, é moi barato, está moi ben, hai moitos recuerdos, eu cando vou a España sempre os compro aquí, e o meu fillo cando ven que vive en Madrid tamén ven aquí e leva para lá para os amigos. E logo como é que está Madrid? Ele, porque é ingeniero de camiños, está traballando ali, leva ali 8 anos. E non ten máis fillos? Si, teño unha filla, ten 41 anos, está casada con un de aquí. Galegos no Mondos, welcome to the Victoria Market in Melbourne, Victoria. Tamén se vende roupa aquí? Sí, sí, véndese moita roupa, é barata, está moi ben. Eu aquí non a compro, pero está ben. Porque ti és costureira? Sí, eu fajo. Fala ti? Fajo eu todo a miña roupa, todo o que lá posto fíxeno. Sí, moi ben. Sí. E o que aforras tamén? Sí, sí, aforrase moito porque as telas aquí son moi baratas. Moi baratas, sí. Pero a roupa en Australia é cara, en xeral? Sí, se vas aos comercios é carísima, moi cara, moi cara. A non ser que vas ao comercio dos chinos. Aí é sempre barato, non? Sí. Pero igual non está tan ben rematada como a túa. Ah, non sei. You got it, what you need, you gotta tell yourself rapping to the beat. When I buy, taking my time, this is just happening in the street. Find side going, next thing you know, say you got it going and it's so strong, and you don't stop, just what you do, hands up. You got it. Galegos no Mundo, welcome to Queen Victoria Market. Luísa, que tal está a froita aquí? Ah, moi ben, mira, hai de todo, hai uvas. Esta é unha cosa que se chama popo, non sei como se chamará en español. Cabaza, será? Non, é dulce. Ah, é dulce, sí. Aquí case todo é daqui, sí. Aquí están os plátanos que non... Eso sí que é unha cousa que non traen de outro país. Non? Non, porque houve unha vez unhas inundacións en Queensland onde se crían. Entonces, tuvemos que pagar o kilo a $15, porque non había, pero o goberno non deixou que os trouxeran, que os importaran, non. Canto marisco teñen, non? Sí, teñen moito, pero caro, careiro, sí. Pero... E aquilo verde que hai ali, que é? Iso é unha cosa que chaman abalone. Abalone non sei se o habrá en España ou non, nunca o vin. Eu tampouco. Eso está prohibido coller moitos cando os van pescar. Teñen un límite porque non parece ser que non hai moitos, é moi caro. Que sitio máis tranquilo. Sí, é moi tranquilo. Esta é a nosa calle. Vivimos aquí xa fai moito tempo. Estas casas que hai por aquí son as normales que hai aquí fora da ciudad. Na ciudad os edificios son moi grandes, pero aquí son máis as casas máis pequenas. E son moi bonitas, sí, mira. son, sí. É unha cousa típica das casas que hai aquí. A nosa non é así porque o meu marido renovouna.
porque se gustalle moito andar renovando cousas e puxolle ladrillos. Entón, a túa casa cal é? Esa, sí, é esa, sí. Somos moito de renovar as casas alá, ou? Sí, el sempre ten que facer algo, nunca está parado. Bueno, pois imos coñecelo. Sí, moi ben. Bueno, pasade para dentro. Aquí é a nosa casa. Mira, esta colcha fixena eu, gustame facer así cousas, bordar e deso. Está preciosa, eres un artista. Sí. Bueno, eso non sei. Pasade, esta é a sala, e mira, que non se diga que non somos gallegos, mira todo o que temos por aquí. Todo isto, temos estas dúas, as dúas en punto, o Santiago, temos aquí un cruceiro, o Deportivo, o Orrio, unha muñequiña, temos aquí unhas xerras... Está certificadísimo. Sí, somos gallegos, somos. Aquí estamos no fin do mundo, pero a nosa terra non se nos esquece. Pois mira, este é o meu rincón. Aquí é onde eu paso o meu tempo aquí. Cando non teño que facer, veño para aquí. E o teu home? O meu home está aí por fora. Anda por aí facendo churrasco. Miramos agora. Mira, este é Julio, o meu marido... Hola, Julio. Julio é de Noceda. Que tal? De Lalín tamén? De Lalín tamén. Bueno, agora traballa ti que vou facer a ensalada. Moi ben. Julio, ti é o encargado da horta ou que? Sí, ali teño algo plantado aquí. Que tes? Teño fresas, teño xudías... E pimentos de padrón, pon aí. E pimientos de padrón porque aquí estamos empezando na primavera. Entonces están salindo. Aquí en setembro empeza a primavera, non? Sí, o día 1 de setembro empeza a primavera. Aquí andan ao revés. O día 1 empeza? O día 1. Non empeza o 21? Tería que empezar, pero os australianos parten do día 1, non sei por qué. E mira, esta é a miña filla. É máis os dous netos, falta non a máis grande que está con a amiga, pero vai vir máis tarde. Como se chaman? A ver. Ela chamase Lupita, Natalie, que é Natalia, e Miguel. Miguel, cantos anos tes? 6. 6? E ti, Natalie? 9. Que falan en inglés ou...? Sí. En inglés y un poco de español. Falalles inglés e español? Sí. E ti en que traballas? Yo soy geóloga. Luisa, fixeches filloas? Sí, porque acordoume unha vez que fomos a San Froilán, Julia máis eu, e comemos unhas que sabían tan ben, estaban tan boas, e fixenas. A ver, se me salían igual. Botas algo de menos da lá, o que? Sí, o pan, o chourizo, o queixo é o que máis boto de menos. Mira que claro tes. E as filloas cando están ben feitas. Pero salenche ben, non? Sí, penso que sí. E quen é esa rapaza tan guapa? É a miña neta que non estaba aquí antes, veo agora. Como se chama? Elisa. A ver, tú dilo. Hola, Elisa. Yo me llamo Elisa. Hola. Sí. Fuches alá a Galicia, a terra de tua boa? No. No? No. E ti, Lupita, fuches unha vez a Galicia? Sí, fui 3 o 4 veces. He ido. No, imos cada 2 anos ou así, procuramos ir, a ver se imos para o ano. Bueno, Sí. e agora onde imos, falando de ir a algún sitio? Agora imos dar unha volta por aí, estes quedan aquí e nos, Julia máis eu, imos dar un paseo. Veña, pois ata logo, familia. Bueno, adiós. Chao. Onde estamos, entón? Pois na praia de Brighton Beach, é unha das praias máis importantes de Australia, máis famosas, polas casiñas esas que hai por aí, que costan moitísimo. Antes só os usaban para se cambiar, pero agora a xente que o ten non a vende. Porque son como turísticas Sí, agora, sí, claro. usan para turistas, sí. E vos viñestes algunha vez a esta praia? Sí, a primeira vez que viñamos á playa en Australia foi aquí. Sí. Pillamos unha queimadura, os dous, porque non sabíamos que o sol era tan malo e deitámonos aí ao sol todo o día e madre mía, como nos puñemos. Porque non puxestes protección? Non, nada, nada, Sí, nada máis. Nada. Viñestes á brava? Sí. A estilo Galicia. Estilo Lalín. E vos como chegastes a Australia? Pois nós estábamos en Inglaterra e Julio rellenou un papel un cuadriño que había nunha revista española dicindo que se queríamos vir a Australia que mandara eso, que rellenara eso. Entonces el mandouno
E foi cando xa nos mandaron un montón de información, e pagaron o viaxe, pagaban a comida, a dormida, todo, en canto que non traballáramos. Tiñamos que estar aquí 2 anos. Se marchábamos antes, tiñamos que pagarlle os cartos de volta. Fíxate como cambiou, canto, Así que, sí, daquelas era fácil vir, sí. Bienvenidos no mundo. Welcome to Brighton Beach. Woo! Julio, e ti a que te dedicas? Eu dedico-me a andar cos autobuses que van da ciudad ao aeropuerto. Chamamos Caibás. Moi ben. Pois cando vos retiredes, ides 6 meses para lá, 6 meses para cá, que vos parece? Sí, moi ben, iso é o que pensamos facer un día. Sí, boa idea. Será boa idea, sí, moi ben, moi ben. Bueno, pois mentres, que se saben moi felices e foi un placer coñecervos, vale? Igualmente, gracias, un saludo a todos, en Lalín, a familia, a todos. Adiós. Adiós. Unha das principais fontes de ingresos de Australia é a minería. A febre do ouro no século XIX trouxo moita xente traballar o país e unha das vilas que medraron arredor deste material precioso foi Ballarat. Imos coñecela con Santi Nine, un cociñeiro de Rianxo que xa leva aquí 3 anos. Santi! Hola, galegos, benvidos a Australia. Eu son Santi, son de Rianxo, levo 3 anos na Australia e son cociñeiro. Estamos en Australia, no estado de Vitoria, e estamos en Ballarat, é unha cidade máis ou menos do tamaño de Santiago de Compostela. Aquí hubo un boom cando soparon ouro, entón a minería desarrollou moito o que foi a cidade e tamén a economía de Australia. Pois este é o concello de Ballarat, e bueno, un dato curioso son as 3 bandeiras que podedes ver aquí. A principal é a de Australia, a actual bandeira, a bandeira aborigen, e despois aquí temos ali a azul e branca. Aquela é unha bandeira que moita xente quería instaurar como a bandeira da Australia original. Era o estandarte na rebelión de Eureka, onde os mineiros se sublevaron contra as forzas do orden. E, bueno, morreron 24 persoas e bueno, moita xente pois leva di que esa é a bandeira que debía de simbolizar a Australia. Estes edificios falan dunha época dourada, non? Pois sí, aquí temos o edificio da Bolsa, onde antiguamente se facía o intercambio e conversión de entre o ouro e os valores. E agora onde imos, Santi? Pois agora vamos facer unha viaxe no tempo. Bienvenidos no mundo. Welcome to Sovereign Hill. Onde estamos entón? Pois estamos en Ballarat no 1855. Este museo recrea como era a vida nese tempo, cas súas tendas. Cabalos, que sería o tranvía da hora, claro, dos autobuses. Este, por exemplo, é o autobús que unía Ballarat con Geelong, que está na costa, a uns 100 km de distancia. Pois aquí temos a André, que nos vai explicar como se fai o proceso de peneirar o ouro, como a ver se temos sorte echamos algunhas pepitas para poder pagar o viaxe e todo eso. Pois That is where our gold will be. Pois facendo ese movimento repetidas veces, vai quedar a parte máis fina da area e onde o ouro vai estar. So bring around slowly like this. Agora movendo pouco a pouco, vamos ver como se separa o ouro da area e como queda na parte máis alta da palangana. How big was the stone that you found here in Ballarat? 69 kilograms. Ele fala que a pepita de ouro máis grande que encontraron foi unha pedra de 69 kilos de peso, que todo de ouro puro e macizo, que podemos imaginar canto
canto debía costar eso na época. Con eso retirábamos, non? So gold, as I said, is very heavy, so when you put it in the water, it sink straight to the bottom. Pois como ouro moi pesado, poñelo en contacto ca auga, vaise directamente ao fondo. That's for you. Thank you. Mira que regalo máis guai. Directamente de Ballarat, Australia, ese detalliño de ouro para galegos no mundo. Hola. Hola. Hola, aquí vos presento a miña familia, a miña muller Meire, Hola. a miña filla Lara, a miña muller é brasileira de Sao Paulo, con eles vamos facer un viaxe aquí no Parque Natural este para presentarvos un pouco os animales que temos aquí na Australia. Lara, gustanche? Sí? Qual te gusta mais? Serpentes. Os que? Serpentes. A serpes? Sí. Que valente. Sí. E vos como vos coñecestes? Em Maiorca. En Mallorca? Sim. Eu trabalhando de camareira, eu conheci porque eu pensava que era alemão e eu não falava muito bem o espanhol e disse, ai, quanta fumaça que é português. E ele disse, eu te entendo, é fume, não? Ai, não eres alemã? Não, não sou alemão. Aí empezamos a hablar y tal, me levaba a casa. Son de Rianxo, dices, tú? Eso de Rianxo. Pator. Onde é Rianxo? E despois viñestes por aquí, por qué? Primeiro porque ela me acompañou, a miña compañeira de viaxes, bueno, ela soporta as miñas locuras. Hai máis aí. Estes son máis pequeniños. Sí, debe ser os wallabies. Que mansiños. E pensar que se comen, verdad? Sí. Ti que és cociñeiro, cociñas canguro? Sí, algunhas veces tiño feito, sí. Gran lástima. Sí, vendo os bichiños estes, a verdad que sí quedan un pouco de lástima, pero... Bueno, aquí é parte da cultura, como nós temos un porco na casa, tamén San Martiño pasa polo cuchillo. Santi, parecen persoas, mira que pose teño. Sí, no, son animales bastante curiosos. Gustan bastante da xente estes, polo menos. Na vida real non tanto. Eu non teño nada. Ten que ter cuidado con esas uñas que teñen nos pés, porque a veces, sobre todo no estado salvaxe, poden saltar e atacar, poden ocasionar daño. Aquí estamos co animal, sobre todo, máis curioso da Australia, que son os koalas. Aquí temos unha femia co seu filliño. Son uns animais moi curiosos, a verdade que son moi bonitos de ver, aparte bastante amigables. Que comen? Pásanse todo o día comendo, chupando eucalipto, follas de eucalipto e mordendo. Santi, que animal é ese tan bonito? Temos un wombat. So we'll pop her in here. Que cousa máis bonita. Canto pesa iso? Parece pouco, pero... O Luke fala que o noso cuidador, o noso guía, fala que ten 26 kilos. Mira como un canciño, que se deixa acariciar. Sí, animal moi bonito, moi pacífico. Ese que animal é? Pois aquí temos un demonio de Tasmania, que Tasmania é unha illa que está perto de aquí, é un animal carnívoro. Por eso non é bo achegarse moito. A parte é bastante nervioso, estánse movendo constantemente. Gallegos no mundo, welcome to Ballarat Wildlife Park. That's a place where I wanna be. Scuba dive neath the coral sea. Go native like a wallaby. Pois eu vexo aquí a miña familia, que les van visitar un pouco máis animales, e eu vou mostrar o meu traballo. Hasta logo. Biquinho de Adiós, Galicia. Lara. Chao. Chao. I'm leaving today. 10,000 miles on an aeroplane. Above the Nullarbor. Santi, pero ti traballas aquí? Sí, esta é a propiedade onde está o restaurante onde eu traballo. Aquí estamos a unha hora de Melbourne. Isto que é?
Aquí temos uns campos de lavanda que pertenecen á propiedade. A propiedade abarca todo o que podes ver prácticamente, co seu propio lago. E, bueno, despois aquí temos o restaurante, que é punto neurálxico onde desarrolla a actividade da propiedade, a parte da produción de aceite esencial de lavanda e cousas así. Pois aquí xa estamos dentro do restaurante, que se chama Sol, e aquí estou co meu xefe, que se chama Damon. Hi. E ti onde traballas, a ver? Pois eu traballo aquí na cociña, así que pasade, vou almorzar. E ti non topaches un restaurante máis lonxe? Pois a verdade é que non, máis lonxe non tiña nada máis. Desde Rianxo é o máis lonxe que había. Estando tan lonxe, vas moito a Rianxo? Pois non vou tanto como eu quería, a verdade, que estando tan lonxe, pois faz un pouco máis difícil, botas un pouco de menos a familia e os amigos. Pero, bueno, todo pouco a pouco vai se levando, superando un pouco, pero a verdade é que eu gostaría ir un pouco máis. Mira, esperemos que chegues a ser o cociñeiro máis famoso, por menos, da Australia. Pois, entón xa quedará compensado todo. Pois a ver se é verdade, quedades invitados para cando querades visitarnos, esta será a vosa casa. Tomo xa palabra. Veña, ata sempre. Graciñas. Chao. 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 Mayalen leva máis de 3 anos lonxe de Cangas do Morrazo. Primeiro en Londres e agora en Melbourne, onde coida un meniño mentres busca traballo do seu, técnico de laboratorio. Bos días, Mayalen. Bos días, benvidos a Melbourne. Chamo-me Mayalen e son de Cangas do Morrazo. Cheguei a Melbourne fai 4 meses. Son técnico de laboratorio, pero traballo nesta casa cuidando un neno. Esta é Jennifer e ele Chad, son os pais do neno para que eu estou cuidando 3 días a semana. De onde son? Jennifer é de Vancouver, Chad é de Estados Unidos. Os dous chegaron aquí fai 3 anos, máis ou menos, e Kaden naceu en Melbourne. E por que te escolleron a ti? Pregúntales. Why did you choose me? Most importantly was we were looking for somebody that was mature and responsible so that I would feel safe leaving my son with her, and Mylin was by far the best candidate. Carai, vaya flores, che acaba de guindar. Que eres responsable, que axudas a cociñar. Sí, outro motivo importante é que querían alguén que lle ensinase español ao neno. Eu estou traballando niso. Bye, Chad. Say bye-bye. Bye, Jennifer. Goodbye, ciao. Chao. Bye. Como vedes, son unha familia moi maja, así que me deron o día libre para levarvos a dar unha voltiña. Ahora vamos a tomar un café no meu café favorito. Xa veredes que é moi pequeno, pero moi peculiar. Pois sí que recenda café, O café é moi bo aquí. Melbourne é famoso pola súa cultura do bo café, pero en especial este sitio ten moi boa calidade. E canto custa un café aquí? Pois costa sobre $4, que ven sendo casi 3 euros. Carai, é caro aquí. É caro, sí. Xa pode estar bo? Sí, está moi bo, deso non hai dúbida. Mayalen, o sinal do camiño. Sí, pois parece ser que a volta da esquina hai unha tenda que se especializa en preparar as bicicletas e todo o equipamento necesario para a xente que vai a facer o Camiño de Santiago, así que os australianos coñecen tamén Santiago polo camiño. Onde estamos? Pois isto é o Shrine of Remembrance, é un memorial para os caídos nas guerras, na Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, Vietnam e moitas outras. Fan moitos actos conmemorativos para lembrar toda esa xente que morreu loitando. E, ademais, está xusto na entrada a outro dos meus lugares favoritos en Melbourne, que é o Xardín Botánico. Que remanso de paz. Sí, como vedes, é un xardín botánico como outro calquera no mundo, pero unha das cousas especiais que me gusta del é que está aberto ao público e se pode utilizar como parque para correr, facer picnics. Ou, Mayalen, e ti por que viñeches a Australia? Xa fai uns anos que son un pouco un cu inquieto e collín o gusanillo de viaxar. Primeiro estiven vivindo en Londres por 2 anos e medio. Coñecín o meu mozo ali e decidimos
pois probar sorte en Australia. E que facías en Londres? Eu son técnico de laboratorio, estaba traballando nun centro de investigación. E deixaste o traballo? Sí, deixei o traballo e vin aquí a aventura. E cantos anos tes? Teño 23 anos. É novísima. Sí. Saín de España moi cedo. Outra das cousas interesantes dos xardíns son as vistas da cidade. Detrás nosa está a Torre Eureka, que é a torre máis alta de Australia. Este Fitzroy, o meu barrio, e como vedes, é un tanto especial. As casiñas son baixas, de colores antigas, e a xente é moi alternativa, hai moitos hipsters, cultura urbana. E sempre foi así? Non, de feito, fai unhas décadas este barrio era o barrio da clase obreira, artistas e xente con non moitos cartos, pero cos anos a influencia dos artistas foron renovando e facendo a zona máis interesante. Partes de Fitzroy tamén son coñecidas por ser o antigo barrio español e todavía quedan algunhas indicacións de isto, como esta tenda ultramarinos de produtos portugueses españois que se chama Casa Ibérica, o sexa que cando teño un pouco de morriña e quero mercar uns xamóns ou queixos manchegos, non teño máis que vir aquí. Aproveitando que estamos aquí, vou coller o xamón. Como está? Está ben de precio, son $8, que son máis ou menos 5,5 euros. ¿Me puede poner un pouco de queso manchego, por favor? Sí. Claro, falas español aquí. ¿Más curado o Sí. medio curado? Medio curado. Sí, é como estar na casa, case. Canto é? $1,000. 16. 16. Sentido do humor tamén como Dalá, non? Claro. 10 euros. Aquí ten. Matache a morriña con 10 euros. Moitas gracias. Gracias a ti. 85. Ese edificio que ves ali no fondo, o máis alto de ladrillo, é a miña casa. Antigamente era unha fábrica de chocolate de McRobertsons. Esta é a parte impresionante do edificio, que conservaron a estrutura da fábrica de chocolate, a parte central, e os apartamentos están todos ao redor deste patio central. Eu vivo no 3º piso. Aquí vivo co meu mozo, esta á dereita está o noso cuarto, á esquerda a cociña, e temos aquí un salón bastante chulo que ten vistas a un balcón. Compartimos piso tamén cun rapaz australiano. E logo? En Australia ao momento está bastante de moda o español, porque moitos fan o seu ano sabático viaxando por Sudamérica. Entón, eles teñen como un interese por aprender a lingua e por iso o rapaz quiso escollernos a nos para compartir piso. Hola. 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 Chicos, Samón, que va a como estades? Este é Pablo, ela é Laura, unha chica galega que Hola. coñecín aquí. Imos pra mesa que temos fame. De onde es? De Bilbao. De Bilbao? Sí. Moi ben. De que traballas aquí? Trabajo en unha agencia de marketing. Eu son de Vigo, bueno, vin aquí a cumprir un sono, era profesora en España e deseo traballo para vir aquí. Bueno, aquí estou ensinando español a uns nenos e vivo con uns australianos e moi contenta, verdade? É temporal, entón, ou que? Sí, estarei 6 meses máis ou menos e despois, bueno, volverei a retomar a carreira ali. Porque non che gusta Melbourne ou que pasa? Encántame, é un país impresionante, pero é moi lonxe de casa, é a morriña galega. Bueno, pois de momento mata a morriña con este xamón e este queixo e que te lledes moita sorte por aquí, vale? Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, un saúdo para a miña familia e amigos, as damas elegantes, Ernesto e Andrea. Un bico moi grande. Veña, hasta sempre. Galegos. Hello, España. Unfortunately, Mum passed away, so I had to take her home every night. Oh, really? Yeah.
Gallegos no, sorry. Sorry, Gallegos no mundo. Gallegos no mundo, welcome to Ballarat. Gallegos no mundo, welcome to Ballarat. Veña, mándovos un bico. Eu quedo aquí co koala.